Pois hoxe, creo que unha magnífica nova e eh, como consecuencia da xestión da Consellería de Economía e Industria ante a Dirección, a Dirección General de Industria e o Ministerio de Industria informo a, a ustedes e a, a, a mesa do sector naval de que a, a Comisión, a Comité de Xerencia da Construcción do sector naval dá por anulada a decisión de liquidar o Fondo Patrimonial de Garantía evitando un gravísimo persuicio ao sector galego. Miren, a liquidación do Fondo Patrimonial de Garantía, ademais de non permitir financiación, tamén significaba que os fondos aportados por os galegos en ese fondo desaparecían, porque se liquidaban. Ben, pois esta decisión foi tomada, como digo, polo Comité de Excelencia da Construcción do Setor Naval, non se vai anular o Fondo Patrimonial de Garantía, vai a manterse o actual fondo hasta a creación do un novo fondo, un novo fondo que se chamará Fondo de Garantías Navales, de Navales. E o actual fondo vai a preservar en a integridade, a súa integridade, as aportaciones efectuadas por os asteleiros galegos hasta agora e por a Xunta de Galicia, aquelas que non están sometidas ao pago de algún incidente.